Manolo Maseda destaca pola súa experiencia na música tanto como docente nesta materia en centros de ensino secundario como en riba do escenario. Maseda foi membro fundador do grupo Fiándola e Tajaitaí, unha experiencia que se suma á do grupo Serra Llaí ou os diplomáticos de Monte Alto. Tamén ten gravado con Guadi Galego, SES, La Matumbá ou o Sonoro Machín. Con esa unión entre música e ensino, Manolo Maseda promove xunto con Sechu Sende o proxecto Reggae Festa, que leva o mundo da improvisación oral en verso ás aulas dos centros educativos. Sentamos a falar con Manolo Maseda no Instituto do Milladoiro. A neurociencia demóstrache que a música nos fetos é algo vital, non? Tamén a hora de construirse como individuos. Eu tiño claro que, non creo no innatismo, nesa historia de que vai nos xenes, de que é algo cosanguíneo e demais, pero sí que creo na insistencia e no cariño de transmitir pois un arte como pode ser a música ou a danza ou calquer outro tipo de expresión artística que teñamos a través da nosa familia, pois que pode ser unha impronta moi positiva para que a creatividade que está tanto en desuso, sobre todo na escola, pois chegue ás crianzas dunha maneira moi orgánica. E no meu caso foi así un pouco, meu pai era acordeonista, eu tiña esa teima sempre, por un lado era como unha lousa, non? Tens que tocar nas festas, tens que ser a persoa, era un mono de feira, non sabes? Se tocas, douche 1000 pesetas e tal, non? Pero, claro, eu quería tocar a guitarra eléctrica, non quería tocar o acordeón, que parecía un instrumento de vellos, non? E, sin embargo, pasado o tempo, foi unha regalía, non? Ter ese contacto coa música máis que tradicional, a música de salón, non? Vivir en Burela, ao norte do Alén, pois implicaba non ter acceso aos conservatorios, nós tiñamos ali unha persoa que, digamos, daba aulas de música e demais, e o que nos facía era, unha vez ao ano, levarnos ao conservatorio, aquí a Compostela. Foi unha viaxe de ida e volta constante entre Burela e Compostela que me fixo, finalmente, non sei se inocular o radón da pedra da zona vella que me fixo quedarme aquí a vivir. E, felizmente, alegro-me moito de ter pasado por esa experiencia, porque é certo que o conservatorio podemos ser máis ou menos críticos co sistema educativo, porque é bastante, ainda a día de hoxe, bastante intenso a hora de formar persoas, pero que cada vez entendo que vai mellorando de cara a que haxa combos, que haxa máis creatividade. A música eu creo que non se pode entender de forma individual, é dicir, ti podes ter unha formación máis intrínseca, pero se tú non és quen de tocar conxuntamente con outras persoas, estás totalmente eivado. Eu creo que a mellor maneira de aprender é tocando con outra xente e vendo, sobre todo, como poder comunicarte sin falar. Eu penso que a docencia musical neste país está suficientemente regrada para ter uns camiños no que ti formarte. Por un lado, se queres ter unha liña máis do conservatorio, tes un tránsito importante. Afortunadamente, agora nos conservatorios tamén se abren aulas de jazz e outros estilos. E despois tamén están as escolas dos concellos, escolas municipais, que tamén son moi interesantes. Sin esquecer tamén as bandas de música, nas cuales eu tamén vivín. En calquera deses espazos, incluindo este no que estamos agora mesmo, que é un ensino público, eu botaríalle un pouquiño máis de sal e pimenta, é dicir, botaríalle un pouquiño máis de creatividade. Eu creo que a solución pasa porque o estudo de calquera arte sexa acompañada de moita estimulación. E claro, sí que é complexo igual ter unha clase de 30 alumnos en segundo de ESO para poder facer que as súas neuronas transiten pola creatividade, pero hai que intentalo, de algún xeito hai que intentalo. A música é moi poderosa, moi transformadora, non? E danos pé a que este país este inzado de xente con talento, que dá aulas de música e que intenta facer esa transición da mellor maneira posible. Eu entendo que a música é unha disciplina que tamén require rigurosidade e tempo, pero que sin esa sal e pimenta de que falamos, da creatividade e, sobre todo, de combinar estímulos con outras persoas, vai ser complexo que a persoa que transita nesa formación finalmente disfrute desa viaxe.
xurdeu pois, dunha conversa de bar, como sempre, dicir, entre un amigo e outro, que neste caso era Setxu e eu, un lingüista que quería ser músico, un músico que quería ser poeta, entón sempre estamos a buscar o xeito de medrar, non? E ambos tiñamos claro que a regueifa era un punto de inflexión moi potente para traballar nas aulas, é dicir, era unha ferramenta, eu sempre digo que é unha ferramenta de construcción masiva, porque certamente é unha forma de chegar, por un lado, a interxeneracional, é dicir, ese tema, esa forza que ten ver de onde vimos e sobre todo cara onde vamos, e ao mesmo tempo é un espello no que a rapazada se pode ver de xeito que se empodere, non? Se de alguna maneira ten continuidade no tempo este proxecto, é pola calidade humana que ten detrás. É dicir, independentemente de que ten uns valores inherentes, que hai un decálogo que se marcou desde o día número 1, é dicir, que digamos claro que a regueifa era feminista no século XXI ou non iba a ser regueifa, non? E que temos claro tamén que é un proxecto colaborativo. Para min o pago máis grande que é da Reggae Festa é ver alumnas ou alumnos que tiñan igual algún tipo de complexo a hora de falar en público, ou mesmo de escoitarse cantar, que a veces hai xente que non canta porque pensa que a súa voz non é bonita e demais, e que superen ese tránsito e que suban a un palco, que se empoderen e que se xen quen de ceibar pensamentos de forma brutal, pois para min iso é, vamos, decir, un éxito absoluto. O camiño é delas, é da xente nova, é dicir, nós non é que me considere vello, nin moito menos, pero sí que teño claro é que nós únicamente fixemos unha ponte, é dicir, cando falo de nós, falo do proxecto Reggae Festa, non? É dicir, que é unha humilde ponte para que se transite, pero que chegue a outros lugares, e esos lugares que ten que transitalos é xente nova que pasou polo proxecto, que se chega a ese proxecto de forma pues eso, natural, e que as escolas teñen que ser espazos, digamos, de encontro humanístico, pero realmente fora das escolas onde ten que estar o espazo de transformación. Sempre vamos ver pois unha realidade que está aí, que é evidente, que non podemos ocultala, que hai unha perda de falantes brutal. Eso está así e é unha realidade. A cuestión é que o debate está en que vamos seguir retroalimentándonos en esa miseria de estamos perdendo, ou realmente vamos a dicir a escola é unha ferramenta tamén de transformación. E se queremos ter un país intercultural, realmente intercultural, temos que facer unha acollida, digamos, no que a xente que ven entenda que aquí hai unha lingua propia, unha cultura propia, e que a nosa benvida e todo o que sería esa acollida máis amable pasaría tamén porque esas persoas entenderan que facer o esforzo de falar galego non somente elas, senón tamén as súas crianzas, pois sería un éxito absoluto como sociedade. As orquestas son, nos últimos anos, un espazo brutal e telúrico que retumba na sociedade porque xunta milleiros de rapaces e rapazas do país e que aparte de todo o que conleva de diversión, de botellón ou todo o negativo que poidamos ver desde o punto de vista adultocentrista, hai un momento de diversión, que a xente necesita divertirse, non? Pero nese momento de diversión de 3 horas ou 4 horas de vatios, de luces, de acrobacias, de miles de estímulos sensoriais, a lingua ten moi poquinha presencia. Non digo que sexa obrigatorio ter un B2 de galego para cantar nunha orquestra, pero que igual que cantas en inglés, igual que cantas en español, hai ahora mesmo, afortunadamente, un momento histórico da música deste país que ten feixes de referentes en multitude de estilos que están petando entre a xente nova. Por que non faz versións en galego? Eu son un animal de palco, é dicir, tiño claro, a min, por exemplo, estar en riba dun palco dame moitísima adrenalina, pero ao mesmo tempo dame moitísima paz. É algo curioso, non? É dicir, hai xente que antes de subir a un palco se pon super nerviosa e eu ao revés, é dicir, para min cálmame estar nun palco. Cal é a cuestión? Que require tempo estar nun grupo. Un grupo require tamén un compromiso moi importante e require tamén pois aprender a convivir dunha maneira moi intensa, non? Eu creo que a festa é o espazo máis democrático que te podes botar á cara, é dicir, aí tú non sabes se que está bailando ao teu lado,
é millonario ou non ten diñeiro, é dicir, aí a cuestión económica desaparece, vale, igual lle podes ver a roupa, non digo que non. A miña experiencia como músico, pois mira, que che vou contar, é dicir, para min non trouxo máis que alegrías, e sigue traendo, é dicir, tanto como formar parte dun grupo, que xa che digo, foi unha vivencia, e son vivencias moi potentes, como pode ser, por exemplo, as colaboracións, é dicir, para min, eu que sei, que te chame Guadi, para, oye, grabas nun disco, ou ves tocar un acordeón, ou SES, ou mesmo Brao, Manu Chao, que che di, ven tocar e vamos a Portugal. E estás tocando ali e diste, Dios, pero isto para min é a paz absoluta. Eu creo que hai un movimento, sin ter esa necesidade de sentirse unidas por un leitmotiv, digámoslo así, crearon un movimento sin querelo, ou polo menos que non creo que sea tan teleolóxico, a hora de medrar como industria. É dicir, eu o que vexo ahora nas miñas fillas, a hora de consumir música, nas crianzas, é que teñen unha apertura de estilos brutal, e cunha calidade tanto técnica como interpretativa moi boa, é dicir, medrou a calidade dos artistas a hora de formarse, e sobre todo entenderon perfectamente a situación actual das redes sociais. Eu creo que cuidar as estéticas, cuidar a mensaxe ao mesmo tempo, non? Eu creo que o momento histórico que estamos vivindo agora é hai algo que está aínda moito máis por vir. Eu teño a sensación de que estamos nun momento efervescente, iso é así, pero que o caldo aínda vai dar moito máis froito do que está dando. É unha xuventude formada, é dicir, eu creo que o individualismo do que falábamos antes, ese tema de a miña leira é a miña leira, tu non veñes para aquí porque teño o meu espazo, mesmo, pois eso, que eres dos Rolling ou dos Beatles, ese tipo de situacións que se poden ter dado en algún momento, eu creo que neste caso non é así, e afortunadamente porque elas son persoas intelixentes, son persoas que saben que a unión fai a forza, son persoas que saben que tecer pontes entre elas vai ser moito máis. O traballo colaborativo é complexo de artellar se non tes unhas ferramentas, digamos, intrínsecas a ti como individuo que che fan ver que o traballo que podemos facer entre todos é moito máis acaído. A transición, digamos, musical nas casas é importante, é dicir, que nós apoiamos as nosas crianzas música en galego é vital, pero tamén os centros de ensino. Os centros de ensino son catalizadores, é dicir, se de repente unha profesora de lingua galega ou unha profesora de galego, de música, ou unha de educación física, ou unha de calquera ferramenta que podes empregar poesía e música, porque dirás ti, bueno, que na bioloxía non ten moito que ver. Seguro que hai 20 cancións ahora mesmo en galego que che poden axudar a entender, por exemplo, pois, a flora e fauna da Galiza, non sei, por poñer un exemplo. Pois se ti non tiras deses recursos, é complicado que nos centros educativos se escoite música en galego. Eu eliminaría os timbres. Os timbres debían ser música en galego. Bueno, música, vamos a dixer así, non? Se en galego, mellor. Pero debíase quitar ese tipo de estímulos sonoros e achegarnos máis ao humanismo. Eu teño, por desgracia, que corrixir exames, porque a veces o sistema faiche ter unha serie de rúbricas, e eu, cando corrixo exames, poño sempre un disco, que é Kind of Blue. Entón, a min ese disco, como é instrumental, pois automáticamente reláxame, e dime, home, se ten un 4, poño un 5, non? Pois xa está, pois un 5 automáticamente. Esa música transformadora é a que che fai, digamos, ter un plus máis na tua vida. Para min a música, evidentemente, sempre digo aos rapaces, dime solamente un día na tua vida no que non escoitaras música. E ninguén levanta a man. Para min a música é algo que ten que ser, o sea, é como un río, nunca para de fluir. Como diría o outro, be water, non? Pois be music. Sen música. Eu creo que a música non hai que tela nin sentila, hai que ser. É dicir, e ti eres música. É dicir, todos somos pintores cando nacemos. O que pasa é que, ao final,
deixamos a caneta das cores e non seguimos pintando. Pois a música pasa o mesmo, eu creo que todos sabemos asubiar, todos sabemos cantar, o que pasa é que, bueno, unhas persoas danos máis a tolería de seguir profundizando nese mundo, polo que sexa, pero, en resumidas, que eu creo que a música é parte da nosa vida sí ou sí.